música, xogos, espectáculos e ata un torneo medieval. Estes foron algúns dos atractivos da Feira Medieval de Noia, que este ano chegaba a súa 21ª edición. Durante os 3 días nos que se prolongaron os festexos, as rúas da vila convertéronse nun ir e vir de xente, un feito que destacaron dende o Concello. Sí, xa 21 edición, xa, bueno, eu acórdome cando alguén nos presentara isto, a miña compañera Marisol, fai 21 anos eu tiña un local aquí, ademais, hostelero, pensamos que era unha loucura e agora vemos que se está facendo algo máis noso, unha feira medieval, que esperamos xa que se transforme na feira dos gremios, que é algo noso, que as laudas gremiais, destaquemos ainda un pouquiño máis do que é, que xa por xente xa é unha pasada. Este ano, ademais, cun protagonismo especial, o conmemorarse o 850 aniversario da fundación da Vila Noiesa. Sí, 850 anos da Carta Fundacional, eu creo que merecía un esforzo en canto a organización, en canto sobre todo a facer actos máis nosos, non? Como será ese desfile de antorchas, de fachos, con ese espectáculo que tenemos dar do periplo de Arnolfo, que é parte da nosa historia, e sobre todo moitos dos teatros que están enfocados a que sea noso, non? Unha festa nosa. O mercado medieval foi un dos grandes protagonistas, coa participación de preto de 200 postos, que encheron de actividade prácticamente todo o casco histórico da vila. Tampouco faltaron outro tipo de actividades e espectáculos. Houbo actuacións teatrais a cargo de diversas compañías e tamén exhibicións de cetrería e de tiro con arco. Os torneos medievais foron tamén un dos grandes atractivos e as rúas amenizáronse con pasarrúas a cargo de diversos grupos de época. Pero o punto máis destacado producíase a medianoite do sábado na Alameda, coa representación de O Periplo de Arnolfo, rememorando a travesía marítima realizada por este dende as terras do norte ata Noia, como a primeira etapa na súa peregrinaxe a Compostela.